Perdón. Perdón, porque a verdade que algo... un lío de medo, galloso. Metime nun lío de medo. A ver, si sabes que a mí non me gusta moito contar historias, prefiero cantalas. Sí. Pero vos tedes unha historia tan longa que se me alongou un pouco a canción. Ao final son 120 versos. Non sei se me vou acordar de todo. Atención, porque ten mérito que vai pasar agora. Sí, e depois, como este é un programa eminentemente musical e de humor, e o público sempre estuvo implicado, e afortunadamente xa temos a recuperación do público ahí aquí. Aí está, sí, señor. Necesitamos a vosa colaboración. Perfecto, que queres deles? Ti pide que... Quero que sigan o tema. Bien. Con palmas, con aplausos, e que canten comigo o retrouxo da canción, que é moi sinxelo. A letra di galloso ou animoso. Porque galloso é un tipo animado. E o tempo máis ou menos é galloso ou animoso. Galloso. Galloso. Animoso. Galloso ou animoso. Muy bien. Correcto. Este o tempo sen acelerar, non sé. Mira que memoria tengo pulso. Coñero xa primeiro. Estuvieron preparados, non? Ese traballo teu, Mon. Son traballo semanal estudiando aí. Bueno, Maki, estamos desexando escoitar o que nos preparaxes para lembrar os 30 anos. Se quedo calado es que se me esqueceu algo, de acordo? Veña, vamos a... Empezamos con tres retrousos. Empeza a música, eu vou indicando, de acordo? Música, mestre. Galloso. O animoso. Galloso. Galloso. O animoso. Galloso. O animoso. Vai agora 30 anos nacer na TVG, un programa moi famoso, o que chamamos Luar. Tiña un objetivo claro, quería promocionar as numerosas estrelas do país de máis alá. Luces, brillos, decorados, un son espectacular, todo posto ao servicio da cultura popular. O primeiro é dirixir, iso fai Manolo Abad. Presentaré o segundo, con que podemos contar? Un tipo experimentado que se iba a comunicar, manexear os invitados e querer o persoal, que se saben coñecido a poder ser animoso. Ese perfil corresponde a don José Ramón Galloso. Son galloso o animoso. Galloso o animoso. Galloso o animoso. Sí, señor. Galloso o animoso. Comentou en diferido, no directo ni pensar. Votaremos unha hora si está ben para arrincar. Xa vai funcionando, hai que pensar en mediar. Chama a Nieves Rodríguez, esa gran profesional. E a Rodríguez, o Pantera, xefe de seguridad, como copresentador, divertindo personal. Os espazos e seccións non paran de variar. O equipo creativo saben como traballar. Concursos, divertimentos, canto e danza popular, grandes parellas de humor que triunfan aquí en la. Os Tonecho, Mucha Nucha, Luis Taera, Luis Tosar, que antes de gañar un Goya se pasaron por Luar. Traballaron con galloso o animoso. Todo. Galloso o animoso. Señor. Galloso. ¿Cómo é? O animoso. ¿Cómo se chama? Galloso o animoso. Sitio hai aquí tamén para a investigación. Ese traballo exquisito é de Mercedes Perón. Camiña o país entero buscando no corazón, no corazón das xentes o mellor dos nosos son. Carlos Núñez, a Seibane, a Verde, Cristina Pato e 100.000 gaiteiros máis viñeron pasar un rato e nos fixeron cantar e bailar o do Candil dende Rocío Jurado ata Gran Filipantín. Estiveron Ana Tiro, Antón Reixas, Emenar, a Romina e Mois Albano e 1.000 invitados máis. E houve que superar momentos de tensión, accidentes que despois trouxeron e sempre con galloso o animoso. Todo. Galloso o animoso. Galloso o animoso. Sí, señor. Galloso o animoso. Xisto é aquí lembrar a disco Dona Dana, onde paso tantas horas un día cada semana. Agora no Plato Min é onde se fai a festa. Iso sí, en camerinos non hai ninguna fiesta. A chamada de galloso é un espazo moi querido. Sempre hai algún zumbado que che espeta algún berrido. Rir de rir, vai de baile, vai de gaita, cantareiros, recanteiros en Isbaca. E agora é momento xa de empezar a lembrar todos os premios gañados por bailar e por cantar. Son os premios dun programa de Sona Internacional que gusta no mundo entero e presenta ese chaval. Como se chama? Como é? Sí, señor. Unha máis. Non escoito. Atención, tengo premio Alegría. Alegría de vivir.
a medalla Castelao, o premio Rebulí e a Academia das Ciencias e Artes de Televisión recoñecen engañoso tamén o de Estremateo como comunicador. 2002-2013, deixa algo para nós. E podía continuar, pero quero ir rematando porque de tanto cantar xa me estou escarallando. Non quero esquecer esta gran institución, o balé de Luar e toda a figuración. Hoxe estás de cumpleanos, 30 anos de Luar. Parabéns, meu queridinho, e que cumpra moitos máis. Este equipo tan xeitoso con o capitán galloso. Equipo xeitoso, o capitán galloso. Equipo xeitoso, o capitán galloso. Este equipo tan xeitoso con o capitán todo galloso. Outra máis. Atención, galloso, galloso, o animososo. Bueno, antes de nada, mil gracias. Eso para empezar, gracias. Bueno, y qué memorión, qué memorión. Aquí puede dar fe todo el mundo que no hay eso de teleprompter ni se pusiéramos ninguna. Nada, todo de memoria. Pero ¿cómo se fa eso? Eso sale lo directo. Parece tremendo. Na casa, nos ensayos, yo confundía a Pili Pampín con Victoria Abril. Montaba un Cristo de carallo.